O gran tesouro. A escola de Feiranova. Eric, Estela, Lara, Unai, Elena, Hugo e Lucas. Teño un gran tesouro que comparto con varios veciños e veciñas. Pero a min compartir non me está gustando. Polo que teño que ir pensando. Que se me pode ocorrer para estar só e non compartir o meu tesouro? Bu! Calando, calando, ca froita de Luciana vou escapando. Bu! O meu traballo xa está feito, xa só son un baixo este teito. Pero que triste é pasear e non escoitar laratexar. Que triste é traballar e non escoitar esbardallar. Creo que está moi triste esta aldea. Pensando, ocórreseme unha idea. Convidar aos meus veciños e veciñas vou facer, pedir perdón e, a poder ser, celebrar un gran festón. Bos días, veciños e veciñas. Son Ángel, o rato bromista. Esta carta vos escribo, pois estades convidados a voltar e celebrar. Os veciños voltaron e as desculpas aceptaron, e todos xuntos celebraron que este gran tesouro regresaron, pois este ten que ser de todos e de todas. Os ríos deben ver ás troitas e os máis vellos pescar. Os montes deben estar repletos de árbores e nestes as nenas e os nenos desfrutar. As estradas e camiños deben ver aos tractores pasar. A aldea debe estar chea de recordos e de vida. E colorín colorado, este conto está rematado.